Eu empecé no mundo da música de pequeniña, con 4 aniños, porque empecé no colexio, no Manuel Mas Díaz, de Caranza, nun grupo que había daquela ali, que se chamaba Ledicia. E, bueno, empecé de moi nena, pero a verdade é que quedei hasta os 21, ou seja que aínda aguantei bastantes anos no grupo, pero, bueno, eso sí que me deu un pouco pé pois a descubrir o que me gustaba, descubrirme que me gustaba cantar, principalmente, e de aí, pois, despois empecé a entrar noutros proxectos, pois xa un pouco máis profesionais, como o Daico, que é un grupo de percusión, e despois, bueno, pois a vida foime levando por distintos camiños ata chegar onde estou agora, que son a cantante da banda da Loba. A ver, o panorama musical galego é moi rico, eu diría que xa levamos moitos anos nos que é moi rico e, ademais, en toda a diversidade de estilos, porque podes escoitar hoxe en día música en galego de calquera tipo, e iso é moi bo. O único que podería apuntar así, digamos, do formato actual, pois creo que está indo todo máis como cara a música electrónica, que, bueno, está moi ben, porque todos os estilos teñen que ter o seu espazo, pero precisamente iso, todos os estilos teñen que ter o seu espazo, non é culpa dos que fan ese tipo de música ou das que fan ese tipo de música, senón que creo que aí a man, digamos, a solución teñen a xente que programa, que ten que buscar un pouco esa diversidade e dar espazos para que toda a xente que está facendo música en Galicia poida pisar os escenarios. A importancia das pequenas entidades culturais é indiscutible, porque ao final penso que, digamos, todo o que é o patrimonio musical galego está nas súas mans e son as que están coidando e o están difundindo dende hai moitísimos anos. E que se non existise, pois todo iso probablemente o máis probable que estivese esquecido e está máis vivo que nunca e hai que agradecerllelo a elas. Considero que este tipo de formacións son importantes porque, aínda que podería pensarse que o mellor son formacións máis específicas ou técnicas para este tipo de espazos, ao mesmo tempo son moi necesarias, porque se de algo aprendimos é que está moi ben a tradición, coñecela, pero que sempre temos marxe para mellorar certos aspectos. Entón, nese sentido, por exemplo, que unha cantareira non teña que quedar afónica cando canta, sempre vai ser unha evolución. Entón, nese sentido, creo que cada día, agora que o temos ao noso alcance, é máis necesario que este tipo de formacións entren neste tipo de espazos tamén. Pois a verdade é que as xornadas de hoxe foron un gusto, porque tanto no grupo da mañá como no da tarde a xente era moi participativa, estaba moi interesada, entón a verdade é que foi moi doado darlles clase, moi agradecido e aínda que canso, porque dar dous cursos cansa, pero a verdade é que pagou moito a pena, eu marcho moi contenta.